O Seminario de Onomástica da Real Academia Galega decidiu modificar a denominación oficial do Concello ourensán de Riós, vixente ata a actualidade, que pasará a denominarse O Riós con artigo, en consonancia coa documentación histórica do topónimo e co uso aínda vivo na fala da veciñanza. O Riós é un topónimo de orixe controvertida. Na documentación medieval atopámoslo escrito como Orriolos no ano 1029, como Villa Urriola no ano 1031 ou como Riós no ano 1204, como podemos comprobar no corpus documentale Latinum Gallaeciae. De todas as hipótesis etimolóxicas que se barallaron para explicar a orixe e significado deste topónimo, que van desde o latín horreolus, co significado de horros pequenos, pero que nesta parte de Galicia non existen hórreos, pasando polo latín ribiolos, co significado de regueiros pequenos, pero que daría en galego a forma horriós, a que nos parece máis verosímil é a da orixe prerromana, a partir dunha raíz oronímica or, co significado de val entre montañas, común a outros topónimos de Ourense, Zamora e do norte de Portugal, que son Orra, Orreta, Urrós, etc., que designan lugares cunha orografía semellante. Se ben é certo que a forma aglutinada e etimolóxica do topónimo Orriós, escrito todo xunto e con R dobre, se mantivo na escrita ata o século XIX, como podemos ver no parroquial de Tosar. Desde antigo produciuse unha segmentación do topónimo a partir da interpretación do O inicial como un artigo masculino. Formas como o Riós, escrito xa separado, e a súa castelanización en El Riós aparecen xa en documentos do século XVI, por exemplo, no libro segundo de Testamentos do ano 1543, que se conserva no arquivo histórico da Universidade de Santiago de Compostela. Aí rexístrase un poder en que se menciona a igrexa de Santa María de O Riós, separado en liñas diferentes. No catastro do Marqués de Ensenada de 1752 e nas súas comprobacións dunha década despois, confírmase a consolidación da forma castelanizada coa falsa segmentación do artigo. Aparece en múltiples ocasións Santa María de El Riós, Santa María del Riós ou Villa del Riós. Esta forma segmentada tamén figura en obras de relevancia como o Dicionario Geográfico Estadístico de España e Portugal de Sebastián Miñano, onde a parroquia de Santa María del Riós conta con entrada propia. Cando se crea o Concello ao abeiro do Real Decreto do 23 de xullo de 1835, aparece denominado simplemente como Riós, forma coa que quedaría fixado o topónimo oficialmente ata a actualidade. Pero isto non impediu que na documentación oficial e máis en textos xornalísticos ou literarios seguise aparecendo a forma con artigo, como pode verse nunha busca en arquivos dixitais, como poden ser Galiciana ou no Tesouro Informatizado da Lingua Galega. Ademais, a forma co artigo conservouse viva na fala da contorna nos propios veciños do concello e dos municipios lindantes. Nos dicimos, estou no Riós, vou ao Riós ou son do Riós. Nos bandos municipais, na documentación do concello, en algunhas novas da súa páxina web, así como nas redes sociais, seguiuse utilizando ata a actualidade esta forma con artigo. Mesmo existe unha cantiga tradicional recollida por diferentes cancioneiros que confirma este uso. Di así: viva a chaira, ai viva a chaira do Riós, viva a chaira que da chaira somos nós. Por todo o anterior, o Seminario de Onomástica da Real Academia Galega decidiu restaurar o artigo con este topónimo e poñerlle oficialmente o Riós, ben documentado e usado pola veciñanza a semellanza de outros nomes de concello onde tampouco é etimolóxico este artigo, como no caso do Grove, que ven do cobre, o Incio, que ven de Onitio, ou a Baña, que ven de Abania.